Naceu en Ferrol hai 51 anos, está casado, ten 2 fillos e licenciado en Xeografía e Historia pola Universidade de Santiago de Compostela. Foi membro fundador dos Comités Abertos de Estudantes e militou tamén durante 8 anos en Estudantes Revolucionarios Galegos, organización da que chegou ser secretario xeral. Ata o ano 82, cando participou na fundación do BNG, formou parte da Asamblea Nacional Popular Galega. No bloque ten sido prácticamente de todo, membro do Consello Nacional, coordinador executivo, secretario de organización, coordenador do BNG na Alianza Gale-Euskat, senador en representación do Parlamento de Galicia, concretamente entre os anos 2005 e 2008, e desde ese último ano, desde 2008, deputado pola Coruña no Congreso en Madrid e voceiro tamén do seu partido. En xaneiro pasado foi proclamado candidato do BNG á presidencia da Xunta de Galicia. Don Francisco Jorquera, boas noites. Hola, boas noites. E benvido. Vostede dixo que era un pouco sospeitoso que a operación Pokémon se producira en plena precampaña electoral, pero a quen beneficiaría? Porque aí están implicados dous alcaldes do Partido Socialista, pero tamén do Partido Popular. Sí, sinceramente, eu non lembro ter feito esa manifestación. Sí que fixo unha manifestación semellante ao candidato a presidencia da Xunta polo Partido Socialista. Eu sempre, a hora de pronunciarme sobre esta operación, o que dixen é que había que deixar actuar a xustiza, polo tanto a xustiza é a que ten que ser quen esclareza os feitos que están sendo investigados, que había de todos os xeitos, mentras non haxa un pronunciamento xudicial que respetar un principio democrático básico que existe a todo cidadán, como é o da presunción de inocencia, e iso sí, manifestei dúbidas a respeito do procedimento. A min extrañoume, por exemplo, o feito de que o alcalde de Ourense fose incomunicado durante prácticamente 2 días, sin poder entablar contacto co seu abogado, sin poder entablar contacto ca súa familia. Paréceme excesivo, independientemente de se son certas ou non as causas que se lle imputan. Paréceme excesivo porque hai que ter en conta que este tipo de procedementos extraordinarios foron establecidos para delitos de terrorismo. Pero en calquer caso, nos consideramos que hai que respetar a actuación judicial, hai que deixar que a xusticia actúe e hai que ser respetuosos tamén co principio de presunción de inocencia. E se fixese cábalas políticas sobre a quen beneficia, pois estaría cultivando a idea de que hai intereses de carácter extrajudicial neste proceso que en absoluto por responsabilidade política quero cultivar. Creo que facer calquer cálculo de beneficio político nun proceso deste tipo é de mal gusto e sería, ademais, irresponsable pola miña banda. En calquera caso, no peor momento como estamos, cecais de confianza dos cidadáns cara aos políticos en xeral, probablemente da historia da nosa democracia, esa operación coida vostede que favorecería a abstención nos comicios do 21 de outubro? Non vou facer cálculos a ese respeito, insisto. Eu creo que hai políticos e políticos e hai políticas e políticas. Vivimos tempos onde hai causas obxectivas que motivan esa desafección da política. O feito de que as políticas imperantes sexan totalmente lesivas para os intereses dos cidadáns, o feito de que moitos cidadáns moitas veces se preguntan para que sirve conformar gobernos se logo os gobernos van gobernar de costas aos intereses das maiorías sociais e o único que van facer é supeditarse de cara aos ditados dos grandes poderes económicos. Pero ese tipo de políticas non son as que preconiza o BNG, precisamente preconiza políticas totalmente alternativas ás políticas imperantes que son as que están na causa desta crise económica. E simplesmente quero engadir unha reflexión. Os problemas que vive a sociedade só son resolubles desde o ámbito político, apostando por políticas alternativas, por políticas diferentes. Precisamente, a inhibición política, a non participación en política, o antipoliticismo e o abstencionismo, o único a quen beneficia é aquel que quere manter inalterado o actual estado de cousas. Como cree que marcha de momento a precampaña para o BNG? Bueno, creo que estamos facendo unha precampaña moi intensa que ademais é unha continuación do traballo que o BNG leva facendo todos estes meses, un traballo de contacto directo ca sociedade, prestándolles apoio á hora de satisfacer e respaldar as súas demandas, explicando as nosas propostas e mantendo un diálogo interactivo, por así decirlo, ca sociedade. E o que percibo realmente na xenda de precampaña tan intensa que teño é unha extraordinaria receptividade ás nosas propostas. Creo sinceramente que conectan
co que hoxe en día é unha demanda mayoritaria de introducir un cambio político real na orientación das políticas imperantes, porque todos os datos demostran que o que o BNG leva dicindo desde o inicio desta crise é certo, que as políticas de recortes o único que provocan é máis recortes, alimentar unha espiral perversa, non permiten sair da crise económica, só están contribuindo a prolongar e agudizar esa crise económica e, ademais, a imputar os custes desta crise económica nas maiorías sociais, non nos sectores económicos privilexiados que foron os que crearon esta crise económica. Obxectivamente, de todos os xeitos, é a primeira vez que os nacionalistas concorren a uns comicios divididos ou en tres marcas diferentes. Como cree que lles afectará? Vamos ver, que eu recorde sempre en todos os procesos electorais houve outras opcións que se definían nacionalistas que concorreron a eses procesos, aínda que tiñan moi pouca representatividade, obtiveron uns resultados marxinais. Mais ben galeguistas, non? Non, algunhas tamén se autodefinían como nacionalistas, pero logo tiveron un apoio electoral total e absolutamente residual. Eu creo que para a sociedade galega o nacionalismo en Galiza é o Bloque Nacionalista Galego. O nacionalismo ten un referente político claro, inequívoco en Galiza, que é o BNG. Poño o exemplo do 25 de xullo. Moitos medios de comunicación crearon a expectativa de que era o primeiro 25 de xullo o que o nacionalismo ia ir dividido. Pero logo o conxunto da sociedade galega puido constatar como a manifestación do BNG foi a manifestación máis multitudinaria desde que se empezou a celebrar o Día da Patria Galega. E en calquer caso, os pasos que deron algunhas persoas coaligándose con unha forza de obediencia estatal creo que contribúan a clarificar o panorama político nese aspecto. Fala vostedes en dúbida de Esquerda Unida, a Nova, o partido de Xosé Manuel Beiras. As enquisas din embargantes que esa forza sí que podería restar votos ao BNG. Eu non teño esa percepción e coñezo outros inquéritos que en absoluto apuntan a iso. O que sí observo é que por parte do Partido Popular en Galiza hai unha táctica política evidente. O Partido Popular sabe que en Galiza existe un descontento social mayoritario cas súas políticas. Sabe que existe un desexo mayoritario de cambio de cara a evitar que ese desexo mayoritario de cambio permite o 21 de outubro unha conformación do Parlamento galego que faga posible un goberno realmente alternativo que faga políticas de cambio en Galicia, está seguindo unha táctica. Está seguindo a táctica de procurar que o voto daquelas persoas que realmente aspiran a un cambio real en Galiza se fraccione, se disperse ao máximo, porque sabe que así, incluso perdendo votos, perdendo apoios, pode reter a maioría absoluta. Por eso o Bloque Nacionalista Galego apela ao conxunto dos cidadáns galegos que queren un cambio real no noso país, un cambio real que pasa por apostar polo autogoberno, que pasa por situar como prioridade a defensa dos servizos públicos e as políticas sociais, que pasa por impulsar a economía productiva do país, a que eses cidadáns concentren o seu voto no Bloque Nacionalista Galego, porque esa é a mellor garantía de que en Galiza sexa posible ese cambio real. Que lle parece a vostede o que está ocorrendo, que está sucedendo en Cataluña? Bueno, en primeiro lugar, a mí o que me importa de Cataluña é extraer leccións para Galiza sin que eso signifique ningún tipo de mimetismo, porque en Galiza temos problemas distintos e, polo tanto, necesitamos articular solucións que teñan en conta as nosas singularidades e os nosos problemas específicos. Pero creo que é evidente que no Estado español se está producindo un proceso de recentralización que está convertindo o autogoberno político nunha mera autonomía administrativa. Creo que é evidente que ese proceso de recentralización ten unha finalidade. A crise económica está sendo aproveitada pola dereita para concentrar máis a riqueza a costa de empobrecer a maioría social e concentrar máis o poder económico. E un diseño dese tipo require dun poder político máis concentrado. E ten tamén unha finalidade, que é desmontar o estado do benestar na medida en que os servicios públicos e o gasto social depende das comunidades autónomas. Frente a ese proceso de recentralización, eu creo que é fundamental para Galiza facerlle frente apostando por defender e ampliar o noso autogoberno. No Estado español hai tres nacións diferenciadas. Incluso, se apelamos a propia linguaxe constitucional e o propio diseño constitucional, hai tres nacionalidades históricas que son as que no seu momento dotaron de razón de ser o Estado das autonomías, que son Galiza, Euskadi e Cataluña. E para Galiza é básico preservar un estatus político singular, reforzar o seu autogoberno para que como pobo teñamos instrumentos para diseñar políticas propias que atendan as necesidades da nosa sociedade. E poño un exemplo, é de recibo nestes tempos de crise
que asuntos tan importantes para sair da crise en Galiza, para xerar emprego en Galiza, como o futuro do noso sector naval, o futuro da nosa pesca, do noso agro, se decide en Bruselas, se decide en Madrid, os galegos non teñamos capacidade de decidir. Polo tanto, eu a conclusión que saco do proceso que estamos vivindo no Estado español é que é máis importante que nunca apostar polo nacionalismo para ter un goberno galego que defenda o autogoberno, expanda o autogoberno frente a ese proceso de recentralización que estamos vivindo no Estado. Pero, don Francisco, hai moitos cidadáns que pensan, ya lo digo sinceramente, que o nacionalismo apóstolo que persigue a independencia. Francisco Jorquera soña cunha Galicia, como parece que soña Artur Mas, mellor dito, independente ou non? Eu soño con unha Galiza soberana, pero unha Galiza soberana é unha Galiza na que o pobo galego teña plena capacidade de decisión sobre os seus propios asuntos e poida relacionarse cos outros povos en condicións de igualdade, en términos de cooperación, non de sometemento e subordinación. Eso que significa a soberanía, que ten distintas fórmulas de concreción. Unha é a que sempre defendeu o nacionalismo, incluso antes da existencia do BNG. O nacionalismo galego, ao longo da súa historia, estuvo a falar xa dos tempos das Irmandades da Fala, dos tempos do Partido Galeguista, que é a transformación do Estado español nunha confederación onde Galiza teña un amplio espacio de libre decisión e se relacione en pé de igualdade cos outros povos. Pero unha solución dese tipo non requiere só da vontade do povo galego, requiere tamén da vontade dos outros povos. Pero para min e para o BNG o fundamental é dar pasos para que Galiza chegue a ser un país soberano. Mire, vivimos tempos donde nunca estivo tan claro que a ausencia de soberanía conduce a ausencia de democracia. Conduce o que estamos vendo todos os días no Estado español e en Europa, conduce a que as decisións non se toman en ámbitos que emanan da vontade democrática dos povos e que teñan en conta, por tanto, os seus intereses, sino que se toman en ámbitos donde o único que prevalece son os ditados dos grandes poderes económicos. Pero para vostede Galicia é España ou non? Galiza forma parte do Estado español. Polo tanto, se entendemos por España o territorio do Estado español, Galiza desde ese punto de vista forma parte políticamente deso que se denomina España, pero desde o meu punto de vista, por razóns históricas, polo feito de termos un idioma e unha cultura propia, polo feito de termos tamén unha base socioeconómica específica, Galiza é unha nación. Non está recoñecida políticamente como tal, pero desde o meu punto de vista Galiza é unha nación e é importantísimo que se articule políticamente conforme esa realidade nacional que existe no noso país. Teño escoitado, noutras entrevistas xa levamos un tempo de precampaña, que a fórmula, ou unha das fórmulas para revitalizar a economía galega e potenciar o gasto e investimento social. Pero cunhas arcas públicas depauperadas como están, como temos, como se lograría crear emprego? Cal sería a fórmula? Permítame, non é por cultivar o tópico de que os galegos sempre a unha pregunta respondemos con outra pregunta, pero que eu creo que sea moi evidente de que as políticas que se están practicando non sirven para reactivar a economía, nin sirven para equilibrar as contas públicas. De feito, o señor Feijóo fracasou total e absolutamente a hora de facer frente aos problemas económicos do noso país, pero ni siquiera pode presumir de ser un bo xestor no equilibrio das contas públicas, dado que Galiza é a sexta comunidade do Estado español con máis déficit, e a débeda pública da comunidade autónoma desde que ele é presidente multiplicouse por 2,5. Que está acontecendo? Que se nun contexto de crise, desde o sector público se opta por reducir drásticamente o investimento público productivo e o investimento social, eso afunde máis a economía. O feito de que se afunda máis a economía provoca que se afunda máis a recaudación pública e, polo tanto, que non se cumpra o objetivo de reequilibrar as contas públicas. Pero non entendo ben, entendo a parte de potenciar o tecido productivo. Claro, non, pero agora explico. Polo tanto, o que hai é que invertir a orden de prioridades. O primeiro objetivo ten que ser que as políticas públicas contribúan á reactivación económica. E unha vez conseguido ese objetivo, sí que será moito máis doado o reequilibrio das contas públicas. Pero, en calquer caso, o BNG defende prioridades de gasto, pero tamén defende prioridades de aforro. Nos apostamos porque se concentra o aforro en todo o gasto superfluo e improductivo, para ter recursos públicos para atender
as políticas de dinamización económica e atender os servizos públicos. Nos apostamos, por poñer un exemplo, por suprimir as diputacións provinciais, que simplemente en Galiza representaría un aforro de 400 millóns de euros. Nos fomos moi críticos que a última decisión do Consello de Ministros en Madrid, nun contexto de crise económica brutal, de conceder unha ampliación de crédito ao Ministerio de Defensa que vai significar incrementar o gasto de defensa en 300 millóns de euros. Nos consideramos que hai que concentrar o esforzo de aforro no que é gasto superfluo e improdutivo. E consideramos tamén que hai que operar sobre o sistema impositivo, exixindo un maior esforzo fiscal a quen realmente máis ten, frente ás políticas do Partido Popular que consisten en subir o IVA, que consisten en cargar o esforzo fiscal sobre as clases medias e baixas, mentras concedan amnistías fiscais aos grandes defraudadores, cando no Estado español o fraude fiscal está á cabeza de Europa, o fraude fiscal que practican as grandes fortunas e as grandes empresas é esencialmente escandaloso. Por lo tanto, tamén, actuando sobre os impostos, se poden conseguir recursos para atender políticas públicas básicas. Pero o que lle quería dicir é que, tal e como están as arcas públicas, habería que falar máis ben de manter os servizos sociais que temos na actualidade. De protexelos. O problema é que se están desprotexendo. Porque xa vimos na etapa de Zapatero que iso tampouco crea emprego directo, sino que mantén un estatus de benestar na sociedade, sí, pero tanto como crear emprego, o creará a potenciación dos sectores produtivos. Dos sectores produtivos e tamén do investimento social, potenciando os servizos públicos, potenciando que a economía social tamén se xera dinamización económica e tamén se xera emprego. Cal é o problema? Vostede está poñendo o exemplo de unha etapa que foi a etapa na que se iniciou unha política de recortes a que o BNG se opuxo e puxo sobre a mesa políticas alternativas. Bueno, na última etapa de Zapatero, non? Desde o xiro económico que deu, desde que iniciou unha política de recortes a que o Bloque Nacionalista Galego se opuxo sistemáticamente, poñendo alternativas sobre a mesa. Non é así o PP, teño que decirlo. Pese a sobreactuación que ten o PP en Galiza e a nivel de Estado, a hora de enfatizar as diferencias co PSOE. As grandes reformas económicas foron pactadas entre o Partido Popular e o PSOE a nivel de Estado. Falamos dun ano ou dous da última etapa de Zapatero, de todo o mandato. Por exemplo, polas sucesivas reformas do sector financiero, o sector que nos levou a esta crise e que están consistindo en entregar diñeiro público á banca privada para que se recapitalice, repercutindo logo o coste desa operación no conxunto da sociedade en forma de novos recortes. Eso foi pactado entre o PP e o PSOE, o BNG sempre se opuxo, como por certo pactaron unha reforma da Constitución exprés en 15 días para sacralizar as políticas ditadas pola señora Merkel, que a total oposición do BNG. Outra das súas propostas é suspender todas aquelas infraestructuras, tamén lle lo escoitei, que non son estrictamente necesarias para Galicia, pero claro, a pregunta é cales? O AVE a Galicia, a autovía transcantábrica... Estamos a falar de infraestructuras dependentes da comunidade autónoma, porque estamos a falar dunhas eleccións ao Parlamento galego, a autovía da Costa da Morte... E dese Parlamento galego vai derivar un goberno galego que tamén ten competencias en materia de infraestructuras de transporte. Quero dicir que o difícil sería establecer, don Francisco, cales, non? Por suposto, haberá que realizar un estudo, pero creo que o conxunto da sociedade comparte que nestes momentos é máis importante que os recursos públicos se destinen á dinamización da economía e a protexer os servizos públicos e as políticas sociais que a construir novas autovías internas no noso país que se demoran en 5 ou 6 anos é razonable porque hai que atender outras prioridades. Por lo tanto, unha situación destas características tamén o que obriga as forzas políticas é a establecer prioridades. Prioridades sobre cales deben de ser os gastos que se deben de atender fundamentalmente e, polo tanto, onde se debe de concentrar o esforzo de aforro e prioridades a respecto das políticas de ingresos, que impostos hai que subir e que impostos non hai que subir porque hai que castigar máis as maiorías sociais que están padecendo a esta crise. Vostede estaría de acordo, por certo, con Pachi Vázquez en que hai que establecer un imposto para a banca e un imposto tamén para as grandes fortunas ou as grandes rendas? A única diferencia que teño a ese respecto co señor Pachi Vázquez é que todas esas propostas o Bloque Nacionalista Galego as leva defendendo desde o inicio desta crise, e, por exemplo, eu, que de momento ainda son portavoz do BNG no Congreso dos Diputados, vin como o Partido Socialista rexeitaba sistemáticamente cando estaba no goberno, inda que agora
as asume como se fosen propostas propias agora que está na oposición. Por lo tanto, o que lamento é que o Partido Socialista, cando tiña responsabilidades de goberno no Estado, non aceitase esas propostas do BNG que permitirían captar recursos para facer frente a esta crise sin gravar aínda máis as rentas do traballo, os autónomos, que son os que máis están padecendo as consecuencias desta crise económica. En que máis recortaría Francisco Jorquera se tivera que facer agora os orzamentos da comunidade autónoma para o ano que ven? Falamos de infraestructuras, gastos superfluos, como decía vostede, supoño que, por exemplo, de propaganda ou gastos de protocolo en moitas ocasións absurdos, pero en que máis recortaría? Pois acaba de poñer algúns exemplos que creo que son importantes. Unha xunta de Galiza que fixo da austeridade prácticamente o único elemento do seu discurso, resulta que se convocan unhas eleccións e a primeira en incumplir a lei electoral con propaganda institucional en distintos medios, cousa que está total e absolutamente prohibida pola lei electoral. Por lo tanto, a que se refire concretamente a unha campaña institucional da xunta de Galiza sobre un leitmotiv que a mí, en principio, non me parece en absoluto mal, que a necesidade de preservar a nosa paisaxe, pero en calquer caso era publicidade institucional, e publicidade institucional con unhas eleccións xa convocadas, e iso está total e absolutamente prohibido pola lei electoral, pero que de feito o BNG denunciou no ante a Xunta Electoral e a Xunta Electoral deu a razón ao BNG. Polo tanto, ese tipo de cousas, por suposto que hai que suprimir ese tipo de gasto, hai que paralizar xa definitivamente a cidade da cultura, hai que facer un esforzo real de aforro en todo aquilo que sexa gasto superfluo e gasto improductivo, e concentrar o esforzo de investimento no que é investimento productivo e investimento social, porque é imprescindible para dúas cousas. Primeiro, para reactivar a economía, pero en segundo lugar, para manter a cohesión social. As políticas do Partido Popular de reducir e recortar as políticas sociais, de degradar os servizos públicos, non só son negativas para favorecer a recuperación económica, sino que están abocando a que se poida perder a cohesión social, a crear unha auténtica fractura social. E desta crise ten que sair toda a sociedade cohesionada. Non podemos permitirnos o luxo, como sociedade, de que un 20, un 30, un 40% da sociedade quede nunha situación de exclusión. Falaba vostede da Cidade da Cultura, por que o BNG non a paralizou cando estivo no goberno bipartito? Pero que a paralizou. Vamos a ser... Se investiron moitos cartos. Pero vamos a ser obxectivos. Primeiro, o que hai que recordar é que esa Cidade da Cultura construíuse por decisión dun goberno do Partido Popular, no cal tamén tiña responsabilidades institucionais o señor Núñez Feijóo e da que non era o presidente da Xunta naquel momento. Naceu dunha idea de Manuel Fraga Iribarne e foi un goberno do Partido Popular quen decidiu crear esa Cidade da Cultura. O BNG foi a única forza política en Galiza que criticou ese investimento. E no período político anterior ao que vostede fai referencia, aquel goberno decidiu paralizar as obras, revisar o proxecto para optar por un proxecto que tivese menos custe. Que acontece? Que desde aquela decisión até hoxe pasaron cousas. Agudizouse a crise económica, entramos nunha crise económica moi aguda, moi profunda, polo tanto é o momento xa de tomar decisións rotundas e contundentes. Nun contexto no que a sociedade ten tantas necesidades, esa obra hai que paralizala total e absolutamente e de xeito definitivo. Falaba vostede antes dunha campaña institucional da Xunta de Galicia agora en tempo de precampaña electoral. Non sei se sabe que onte o secretario provincial do Partido Popular na Coruña desvelou que o Partido Socialista denunciou ante a Xunta Electoral tamén a asinatura dos contratos de Pemex, da petrolera mexicana, con Barreras e con Navantia. Vostede faría o mesmo? Porque, claro, se en tempo de precampaña, en campaña, o goberno non pode facer nada tampouco, pois non se entende ben, non? Responde do que fai o BNG, non responde do que fan outros partidos políticos. A firma deses contratos formalmente non é publicidade institucional. Polo tanto, ao Bloque Nacionalista Galego lle gusta ser riguroso, e procura ser riguroso sempre, nunca unha firma deses contratos vai ser obxecto por parte do BNG dunha denuncia ante a Xunta Electoral, porque obxectivamente non é publicidade institucional. Outra cousa é que nos gustaría que eses contratos se cumplan, que non sexan fume, porque se temos en conta o precedente de múltiples
anuncios que fixo o señor Feijóo, é lógico que teñamos certa prevención a que non sexa unha nova venta de fume. E, polo tanto, nos gustaría, desexaríamos que se cumplisen, que se concretasen e, polo tanto, que se traducisen carga de traballo para os nosos hosteleiros, que, en calquer caso, é unha carga de traballo mínima se comparamos coa destrucción de emprego que houve no sector naval galego simplemente nos últimos 2-3 anos. E tanto eses contratos como aplicar unha aspirina a un enfermo que está na UCI en situación grave. Pero, en calquer caso, nos alegramos de que eses contratos se confirmen, oxalá, pois se poida construir un flotel en Navantia e un flotel en Barreras, porque servirá para aliviar, inda que sexa mínimamente, a situación dramática que está vivindo un sector básico da nosa economía como é o sector naval. O BNG xa ten experiencia, naturalmente, todos os espectadores o saben, de goberno, en deputacións, en concellos, na Xunta de Galicia, co Partido Socialista de Galicia, pero pactarían vostedes tamén, se é necesario para gobernar a nosa comunidade, con Esquerda Unida e a Nova e con Compromiso por Galicia? Primeiro ten que decidir a sociedade galega que composición desexa do Parlamento galego, e no caso de que ningunha forza teña apoios suficientes para gobernar en solitario, será o momento en que as forzas políticas deban de falar para resolver esa situación de gobernabilidade. O Bloque Nacionalista Galego parte dunha premisa clara. Nos consideramos que é imprescindible que o 21 de outubro permita abrir un novo tempo político en Galiza, porque creemos que os datos demostran que o goberno Feijóo foi o peor goberno da historia de Galiza e é necesario abrir un novo tempo político, pero ese novo tempo político non se pode traducir nunha simple alternancia de goberno, ten que traducirse nun cambio real, na aposta por políticas realmente alternativas e diferentes. E esa vai ser a condición que establece o BNG en calquer proceso de diálogo. Pero mire vostede, a partir do 21 de outubro e en función do que decidan os cidadáns galegos, hai moitas hipóteses. Hai unha hipótese que é un absoluto desexo, que ao final o Partido Popular, para completar a súa maioría, necesite pactar co señor Mario Conde e haxa un goberno de coalición entre o Partido Popular e o señor Mario Conde. Eu ainda non lle escoitei decir o señor Alberto Núñez Feijóo que nega rotundamente que vai a pactar co señor Mario Conde. E ademais ese pacto non deixaría... Na súa viaxe a Argentina e Uruguai dixo rotundamente, penso que rotundamente, a lo menos así o escoitamos, que despois das eleccións non pactaría con ninguén se non conseguía a victoria. Bueno, pero é unha frase ambigua, porque o máis probable é que o Partido Popular sexa o partido que obteña máis votos e máis escaños. O Bloque Nacionalista Galego vai traballar para que non sexa así. Pero o máis probable, porque parte dunha ventaxa importante sobre as outras forzas políticas, e sería ridículo negalo, é que o Partido Popular sexa a primeira forza. Pero creo que é moi improbable, tendo en conta o descontento social mayoritario que hai en Galiza, a que teña maioría absoluta no Parlamento. Polo tanto, nese escenario vai estar disposto a pactar con outros grupos, por exemplo, o señor Mario Conde. Eu non lle escoitei un desmentido claro e rotundo. E o que si observo é que as listas do partido do señor Mario Conde están cheas de exaltos cargos do Partido Popular e está vendo pronunciamentos de exaltos cargos do Partido Popular apoiando esa lista. Bueno, en calquer caso, a mí nun pacto desas características teño que admitir que non me sorprendería, porque non deixaría de ser unha simplificación do que en grande medida está pasando no conxunto do Estado español, e é que estamos vivindo unha coalición entre a dereita política, o Partido Popular, e o modelo de banqueiros que provocou esta crise económica. Non? Pero esa é unha posibilidade, por exemplo, que eu non desexo, pero terá que ser o señor Núñez Feijóo quen aclare de darse esa posibilidade se está disposto a pactar co señor Mario Conde. Desde logo, o BNG en absoluto, como é evidente. Que faría vostede? Bueno, sabemos o que faría naturalmente se os resultados do BNG son bons, pero que faría vostede se os resultados non son os agardados? Bueno, eu estou total e absolutamente convencido de que os resultados do BNG van a ser bons, porque a sociedade galega entende perfectamente a necesidade de apostar por unha forza política como o BNG neste contexto. E, ademais, a nosa práctica, as propostas que fixemos desde o inicio desta crise para que apostar por unha saída xusta social á crise, para evitar o que está pasando, de que as políticas da dereita o único que están contribuindo é agudizar a crise, esa práctica nos avala para poder presentarnos ante a sociedade con estas propostas e ter un importante refrendo. Polo tanto, eu non contemplo a hipótese duns malos resultados do BNG, créame, pero eu sempre estou a disposición
da organización que represento neste proceso electoral. Eu entendo a política como un compromiso con un proxecto colectivo. Para min a política non é unha carreira persoal, terá que ser o BNG quen determine, unha vez que se produzan os resultados das eleccións do 21 de outubro, que papel considera que eu debo desempeñar para ser máis útil a defensa do proxecto político do BNG. Dicía vostede como entende a política, que queda, por certo, daquel Francisco Jorquera, recén licenciado en Xeografía e Historia, ou estudando, involucrado nos colectivos estudiantís? Pois creo que queda moito. É que as persoas somos, sobre todo, o que fomos na infancia e na mocidade. Logo, a nosa experiencia vital vai facendo que poidamos ter un coñecemento máis exhaustivo das cousas, que poidamos ter, valga a redundancia, máis experiencia. Ese acervo vital pode facer que algunhas virtudes as desenvolvamos, que algúns defectos os corrixamos, pero creo que as persoas, ante todo, sempre somos o que fomos na infancia e na mocidade. Polo tanto, se me pregunta que queda daquel Francisco Jorquera dos anos da militancia universitaria, pois creo que basicamente son a mesma persoa. E que quere ser vostede de maior, por último? De maior quero ser útil para este país, mayor. Pero creo que xa son maior. Son o suficientemente maior para considerarme unha persoa adulta, unha persoa madura, non son o suficientemente maior para considerar que non teño forzas, que non teño enerxías para seguir traballando por este país. Nese sentido, de maior vou ser o que son agora. Don Francisco Jorquera, gracias por estar connosco nesta precampaña electoral na que estamos xa inmersos. Volverá a Popular Televisión, coido que na última semana, esa intensa de campaña electoral. Moita sorte, como lle desexaremos a todos os candidatos, e ata unha vindeira ocasión. Moitísimas grazas a vostede e moitísimas grazas a todos os ouvintes. E vostedes xa saben que teñen unha cita aquí en Popular Televisión Galicia, en Nove Acción, a iso das 9:30, de luns a xoves. Esta semana estamos cos 3 candidatos, mañá estará connosco tamén o candidato do Partido Popular, Alberto Núñez Feijóo. Pasen boa noite.